O Colexio Salustiano Reieiras celebra este ano o seu 40 aniversario. Con tal motivo, a dirección do centro, en colaboración coa Asociación de Nais e Pais de Alumnos e a propia Concellería de Cultura, preparou un amplo programa de actividades para conmemorar tal efeméride. Actividades que se foron desenvolvendo ao longo do presente curso. 40 años, que parece que no son tantos años, pero son muchos años. Pero a pesar de eso, aún nos hemos encontrado aquí con algunos profesores que estuvieron el primer año. Todavía he sacado aquí un listado de que son 130 y tantos profesores los que estuvieron aquí definitivos, pero hay un listado que asciende a 330 profesores. Bueno, simplemente algunos que se recuerdan como María Luisa Santos, Lola Boullón, que están por ahí, o Pilar Davila, no, no digo más, pero bueno, tengo aquí también el listado de alumnos del primer año, que éramos 660, ahora hemos bajado un poquito, será cuestión de demografía, pero bueno, ahora estamos en 350. También es cierto que entonces teníamos de primero hasta octavo. Unha efeméride, pois, sen dúbida importantísima para o noso Concello, non? O cambio que supuxo o Colexio Salustiano Reieiras, o colexio que conocemos como Banda Seca, que avance tan grande, non, naquel momento. Aínda así, unha das máis importantes tiña lugar a última hora da tarde de onte na Casa de Cultura da localidade e consistiu na presentación dun orixinal caderno viaxeiro no que se recollen diversas anécdotas vividas no colexio ao longo destes 40 anos de historia. Anécdotas todas elas recollidas de antigos alumnos, pais e profesores do centro. Fai 40 anos, os meus avós eran mozos. Naqueles tempos non había tantos coches como agora, e a xente ia camiñando a todos lados. Nestas fotos podedes ver como ían cara Santo de Moldes coas súas cestas. Así como nós utilizamos mochilas, eles levaban cestas. Tamén se procedeu á elaboración dunha exposición que recolle fotografías e outros materiais destes 40 anos de historia educativa. Unha mostra que permanecerá aberta ao público na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler ata o próximo 26 de xuño.